Onte, durante todo o día, aproveitando a xornada festiva do Día das Letras Galegas, disputábase en Boiro no pabillón de Santa Baia a primeira edición do Campeonato Galego de Clubs 3x3, U17. A cita organizada pola Federación Galega de Baloncesto en colaboración co Club Baloncesto Santa Baia e o Concello de Boiro contou coa participación do total de 5 equipos en categoría feminina e 13 en masculina, procedentes de clubs de todo o ámbito autonómico. A vitoria no cadro masculino foi para o Ensino de Lugo, que superou na final o Edo Blanco Amor de Ourense por 19-10. Na competición feminina o triunfo foi para o Rosalía de Santiago, que vencía o Ensino Lugo por 14-12. Resaltar tamén a terceira praza na categoría masculina do Club Baloncesto Rianxo, un dos equipos que, xunto co anfitrión, o Santa Baia, representou a comarca do Barbanza neste torneo. Os equipos campións e subcampións galegos obtiveron praza para o Campeonato de España desta categoría, que se disputará en Mallorca do 9 ao 11 de xuño.